Boa noite a todas e a todos. Na Galiza, o tren de cercanías está en perigo de extinción e de momento non hai menciña que ocure. Estes últimos días vimos de asistir a unha manifestación cunha viaxe reivindicativa de Lugo a Monforte a cargo da plataforma Lugo non perdas o tren para reclamar mellores servizos ferroviarios para a provincia sen fondos destinados para os seus intermodais para non perder os recorridos de media distancia e coa reivindicación da liña de alta velocidade Lugo-Monforte-Ourense. Pero esta non é a única demanda ao longo do noso país, pois aquí sufrimos o desleixo das administracións con respecto ás inversións ferroviarias. Agora, só se fala da liña de alta velocidade, que de momento non é tal, para sair da Galiza con destino a capital do Estado. Non sabemos se esta é unha directa para poder marchar fora da terra a buscarse a vida. E postos a exixir, tamén queremos unhas comunicacións dignas con outros puntos do Estado e tamén con Portugal. Non se aproveitou o trazado existente no Eixo Atlántico, co maior número de usuarios no territorio con máis poboación. Anulouse unha parte del, sen dotacións para a renovación das infraestructuras, como é o caso da vía Ferrol-A Coruña, algo impensável nunhas das comarcas con máis habitantes da Galiza. Engadimos a isto a reducción de frecuencias, a eliminación de paradas, os horarios intempestivos e a longa duración do tempo da viaxe, que fomentan a caída das viaxeiras e viaxeiros e así desta maneira xustificar a eliminación de servizos. A cidade departamental queda casi incomunicada para ir á cidade herculina, a pesares da súa proximidade e para viaxar a outros puntos da xeografía galega, facendo interminável a viaxe a Lugo ou reducindo a nada o servizo que tiña Madrid. E seguindo no norte deste país, temos que falar dos trens de vía estreita de FEBE, que dende 2013 son de Renfe, trens de proximidade que une Ferrol coa costa norte, que se atopa nunha situación deficitaria actualmente, propiciando tamén futuras movilizacións en defensa deste tren, pois é o único medio de transporte colectivo desas comarcas. Incluso na liña que une Ferrol e Ribadeo, por falta de recursos humanos, a compañía está obrigada a ofrecer servicio alternativo de autobús para levar as viaxeiras e viaxeiros ás distintas paradas e apeadeiros. Ou o caso de TUI, que perde frecuencias de tren Vigo-Madrid, ou o caso de Ourense, que tamén perde frecuencias para vir, por exemplo, a capital da Galiza. Non houve unha aposta seria polo ferrocarril como elemento de articulación e cohesión territorial e social, pola súa accesibilidade nas localidades, tendo en conta o noso modelo de poboación dispersa, coa posibilidade de ofrecer un mellor prezo a usuarias e usuarios, as amplas vantaxes medioambientais e ofrecer a redistribución nos distintos medios de transporte. Nestes momentos de crise económica non houve unha preocupación polo servicio comunitario, nen tampouco se tivo en conta o aumento do envellecemento da poboación, moi alarmante nesta terra, facilitándolles a mobilidade pola nosa xeografía. A eliminación e modificación de horarios é unha constante que non facilita o emprego deste medio en distancias de proximidade, cando unha persoa vai a traballar ou a estudar. A posta en marcha en Galiza do tren de proximidade é unha bella demanda social e unha bella promesa política que ata agora nunca se cumpriu. Porén, a igual que noutras ocasións, a opción de que as liñas como Coruña-Ferrol ou Pontevedra-Vigo se convertesen en liñas de proximidade quedou truncada. É moi importante equilibrar o binomio alta velocidade-rede convencional, incrementando os investimentos para o tren convencional. Vemos noutras comunidades que si está a funcionar dito tren con bons horarios, agás na Galiza, sendo a única comunidade do litoral do Estado español sen este sistema. Vexamos, por exemplo, Asturias, Cantabria, Euskadi, Cataluña, Andalucía, Valencia, etc. E debemos suliñar o papel transcendental do transporte de mercadorías para o desenvolvemento da economía galega, antiga demanda das empresas, sendo unha das condicións para poder mellorar e crecer. A insistencia na mellora da rede convencional para a xestión e a operatividade sen que teña que quedar condicionado ás circulacións do tren de viaxeiros e incidindo na mellora das conexións cos seus portos, co interior e para fora da Galiza. No 2011 dábase a coñecer con gran sororidade a inclusión de Monforte no Corredor Europeo para transporte ferroviario de mercadorías, pero eso de momento parece ser que vai camiño de converterse nun espellismo. Vamos a dar o noso voto a esta proposición non de lei porque entendemos que o tren é un elemento fundamental para o desenvolvemento social e económico desta terra.
Muchas gracias. Gracias, señora Fernández.